Era quase 1:30 da mañá cando ouví os pasos pela primeira vez. A casa xa estaba en silencio facía horas. A televisión desligada, o ventilador facendo aquele barullo baixo e constante no cuarto. A rúa lá fora respirando devagar depois de un día quente demais. O ar estaba pesado, húmido, con aquele cheiro de asfalto que tiña acabado de tomar chuva e aínda así continuaba quente. Fiquei un tempo achando que tiña sido coisa da miña cabeza. Ás veces o ónibus pasa máis devagar na esquina. Ás veces é só o vento mexendo o portón. Mas os pasos se repetiron. Dois, tres, cuatro toques firmes no cimento, ben alí, perto do meu muro. Segurei a respiración sen perceber. O reloxo no criado mudo marcaba 1:32. Lá fora, un cachorro latiu dúas veces, irritado, e depois se calou. O ventilador continuou xirando, empurrando o mesmo ar abafado. Os gatos no quintal non miaran. Iso me incomodou máis do que os pasos. Coñecía aqueles sons todos: motores de motos subindo a rúa tarde da noite, risadas de xente voltando do bar da esquina, o barullo do ónibus das 23 horas que sempre facía o mesmo camiño. Mas eses pasos non facían parte da rutina. Eran diferentes, cuidadosos demais. Como se alguém tentasse não chamar atenção. Virei de lado na cama. Tentei me convencer de que não era nada. O corpo cansado depois do dia na costura, as costas doendo, os olhos ardendo. Amanhã tinha barra de calça para entregar, vestido de festa para ajustar, uma blusa que eu prometi para a vizinha. Não podia me dar ao luxo de perder o sono por causa de um barulho na rua. Mesmo assim, fiquei ouvindo. O silêncio voltou devagar, como se a rua respirasse fundo. Depois, nada. Só o pingar da água do telhado na calha e um mosquito insistente zumbindo perto da minha orelha. Na manhã seguinte, o dia começou do jeito de sempre. O calor chegou cedo. A umidade grudou na pele antes mesmo de o café ficar pronto. O cheiro forte do pó subindo da cafeteira foi a primeira coisa boa do dia. Liguei o rádio pequeno na cozinha. Deixei numa estação qualquer, só para não ficar sozinha com o barulho da rua. Quando abri a porta do quintal, o ar lá fora estava pesado, mas mais fresco que dentro. O chão ainda molhado da chuva da madrugada. A mangueira no meio do quintal, as folhas brilhando, pingos escorrendo devagar pelo tronco. Os gatos ya estaban alí, andando entre os vasos, prosando nas miñas pernas, esperando o café da mañá deles. Foi entón que vi as tixelas. Tres potes de plástico, aliñados perto do muro, perto do canto onde a sombra da mangueira é máis densa. Brancos, limpos, sen raxaduras. Dentro, ración seca, da boa, daquelas que eu non compraba facía tempo, porque estaban caras demais no supermercado. Os gatos estaban en volta, comendo en silencio, como se aquilo fose a coisa máis natural do mundo. Fiquei parada un instante, con a man aínda na maçaneta da porta. Non tiña deixado aquilo alí. Sabía exactamente o que tiña no meu armario. Un resto de ración máis simples, quase no fin do saco, que eu estaba tentando facer durar a semana toda. Camiñei devagar até as tixelas. O cheiro da ración era forte, parecía recén colocada. O plástico estaba seco, sen sinal de chuva ou de terra, como se alguén tivese pasado alí ya de mañá. Mas eu sabía que os pasos tiñan sido de madrugada. Ollei pro portón, pro muro, pro terreno baldío do lado, con o mato alto e umas latas vellas esquecidas. Neñún sinal de ninguén. Só os gatos, comendo con calma, sen desconfianza. Quem foi que trouxe isso para vocês, hein? Murmurei, mais para mim do que para eles. Uma das gatas, a rajadinha que apareceu aqui no inverno, levantou a cabeça e me encarou por um segundo antes de voltar para a ração nova. Recolhi as tigelas depois que eles terminaram. Lavei na lavanderia. sentindo aquela estranheza apertar o peito. Não fazia sentido. Nenhum vizinho faria isso sem comentar, sem bater no portão, sem ao menos deixar um recado. Aqui na rua, todo mundo fala de tudo. Ainda mais quando se trata de animais. No trabalho, a cabeça voltou para o barulho da máquina de costura, para as linhas que insistem em arrebentar, para os zíperes que nunca encaixam direito. Atendi duas clientes no fim da manhã. Ouvi reclamações sobre os preços do mercado, sobre o calor, sobre o ônibus que atrasou. Respondi com aquelas frases de sempre, meio no automático. Por baixo de tudo, a imagem das três tigelas no meu quintal continuava ali. À noite, quando a rua começou a acalmar, a inquietação voltou. Fechei o portão, tranquei bem. Conferi as janelas. O céu estava pesado de novo. Algumas nuvens escuras se juntando por cima das casas. Umidade subindo do chão, aquele cheiro de mofo vindo do canto da lavanderia, onde a parede mais velha já começava a ganhar manchas. Preparei um café fraco, sentei na cozinha. Fiquei ouvindo o som distante das motos passando na avenida. O relógio foi avançando. Meia-noite. Meia-noite e meia. 1h. Quando o ponteiro encostou no número 6, o som voltou. Passos. Primeiro mais longe, vindo da esquina. Depois, mais perto, entrando na minha rua. O barulho das solas no asfalto molhado. Depois no cimento mais áspero da calçada. Ritmo constante, sem pressa, como alguém que conhece bem o caminho. Meu coração acelerou. Levantei devagar. Apaguei a luz da cozinha. Fiquei na penumbra só com o clarão fraco vindo da rua pela fresta da cortina. Os passos pararam perto do meu muro. O cachorro do vizinho rosnou baixinho. Os gatos ficaram em silêncio. Esse silêncio deles me deixou mais alerta ainda. Eles sempre fazem festa quando ouvem gente conhecida. Dessa vez, nada. Segurei a cortina com cuidado. Abri só um pouquinho. O vidro da janela estava embaçado por dentro, por causa da diferença de temperatura. Esfreguei com a ponta dos dedos, fazendo um círculo pequeno para enxergar melhor. Na sombra do quintal, un homen. Altura mediana, camiseta escura, calça jeans, un boné simples. As costas voltadas pra casa, o rosto invisíbel. Estaba agachado perto do muro, no mesmo canto onde de mañá eu tiña encontrado as tixelas. Unha lanterna pequena presa na man esquerda, apontada pro chão, iluminando un pedazo de terra húmida. Na outra man, un saco de ração. Vi cuando el encheu as tixelas, unha por unha. Movimentos calmos, sen presa, como quen faz aquilo todo día. Os gatos se aproximaron aos poucos, primeiro desconfiados, depois máis seguros. Recoñecían aquele cheiro, tal vez recoñecesen tamén o barullo do saco, a presenza dele. A luz fraca da lanterna deseñaba sombras estrañas no muro. Sentí un arrepío nas costas, non de medo de algo ruín, mas de estar vendo unha vida que non era miña acontecendo dentro do meu quintal, sen que eu tivese sido consultada. Ele falou algunha coisa pros gatos. Non entendí as palabras. A voz era baixa, grave, con un cansazo antigo. Soaba máis como un costume do que como unha conversa. Fiquei alí, imóvel, observando. Unha parte de min quería bater no vidro, abrir a janela, preguntar quen ele pensaba que era pra entrar asín, mesmo que fose só pelo muro, no meu espazo. Outra parte dicía pra ficar quieta, esperar, entender primeiro. Cando terminou de encher as tixelas, o homem ficou un momento ollando os gatos comeren. Depois apagou a lanterna, guardou no bolso, pegou o saco e se afastou devagar pelo cantiño, perto do terreno baldío. Ouvi o son de follas secas se mexendo sob seus pés. Depois, o leve rangido da cerca de arame ao lado. En poucos segundos, a rúa voltou a ser só rúa. O cachorro do veciño cheirou o portão, fungou e se deitou de novo. Levei un tempo pra soltar a cortina. Naquela noite quase non dormí. Cando o sono viña, viña en pedazos. Imaxes de tixelas, de mãos enchendo de razón, de gatos enfileirados como se estivesen nun pequeno restaurante noturno. Na mañá seguinte, o quintal tiña o mesmo cheiro de terra mollada. O tronco da mangueira brillaba con a luz fraca que atravesaba as nuvens. As tixelas estaban no lugar, vacías, limpas, como se os gatos tivesen aprendido boas maneiras de repente. Peguei unha delas na man. O plástico aínda estaba liso, sen arrañóis. Nada de terra grudada, nada de agua acumulada. Quen quer que fose, cuidaba daquilo con cariño. Nos días seguintes a rotina se repetiu. De mañá, eu encontraba as tixelas. Algunhas veces, un pouco de razán aínda sobraba no fundo. Outras, tudo vacío, limpiño. Só os gatos esticados ao sol, lambendo as patas con un ar de satisfazán que eu non vía facía tempo. A noite, os pasos. Sempre por volta de 1:30. Ás veces un pouco antes, ás veces un pouco depois, dependendo da chuva ou do barullo na rúa. Mas sempre naquele intervalo en que a cidade parece segurar o ar por algúns instantes. Comecei a prestar máis atención. No traballo, contaba mentalmente as horas até a madrugada. Reparaba na cara das persoas, me preguntando se algunha delas tiña o hábito estraño de alimentar gatos de rúa no quintal dos outros. Ninguén parecía carregar ese tipo de segredo. Xente cansada, xente con presa, xente con problemas, como sempre. Preguntei por alto na veciñanza, de un xeito solto, como quen comenta cualquier coisa. "Voces viron alguén diferente pasando aquí de madrugada?" Preguntei pro seu Ademir, que vive na calzada fumando, como se fose o guardián da rúa. Ele deu de hombros. Ás veces pasa motoboy máis tarde, né? Entrega de lanche, mas xente a pé non reparei non. Por qué? Nada non, achei que tiña ouvido barullo outro día. El riu. "Ah, dona Elena, iso aquí nunca fica quieto de verdade. Até de madrugada ten moto acelerando." Deixei asín. Non falei das tixelas. Non quería virar asunto de calzada. Na terceira noite en que decidí ficar acordada de propósito, fiz un pouco diferente. Deixei as luces de casa apagadas máis cedo. Non liguei a televisión. Sentei na cadeira perto da janela da cociña, con a xícara de café nas mans, e fiquei ouvindo a respiración da rúa. A chuva comezou fina, quase invisíbel, só deixando o ar máis pesado aínda. Gotas escorrían pelo vidro, facendo riscos tortos. O ventilador no cuarto ficou desligado. Preferí o silencio. A humidade entrou pelos poros, pregou a blusa no corpo, mas non me importei. Quería ouvir só os pasos. Cuando finalmente vieron, non me pegaron de sorpresa. Primeiro, o barullo de un ónibus distante manobrando na avenida. Depois, o son máis leve de unha moto pasando en alta velocidade. Enseguida, o silencio curto. E entón, o toque coñecido das solas molladas batendo no cimento. Meu corazón acelerou, mas desa vez había unha certa curiosidade por trás do medo. Levantei devagar. Deslicei os pés pelo xão frío, sen acender luz neñuma. Encostei na parede ao lado da janela. Respirei fundo. Puxei a cortina só o suficiente para ver o quintal. Ele estaba lá. Mesmo boné, mesma postura. A lanterna iluminando o chao, a man firme segurando o saco de razão. As costas un pouco curvadas, como se o día tivese sido longo demais. Tal vez tivese. Quen traballa en supermercado non nasce nin termina o turno descansado. Desa vez, cheguei máis perto. Abrí a janela ben devagar, só algúns centímetros, o suficiente para o son da xuba entrar e, xunto con ele, a voz dele. "Calma, xente, ten pra todo o mundo", dicía, nun ton baixo, cuase cariñoso. As palabras chegaron até min misturadas co son da agua pingando da calla. Os gatos se apertaban en volta dele, algúns rozando nas pernas, outros esperando a vez co rabo erguido. Neñún parecía con medo. Non era un estraño pra eles. Unha parte de min relaxou, outra parte se irritou. Era meu quintal, miña casa, miñas noites acordadas, e eu nen sabía o nome daquele homen. Fechei a janela con cuidado, sen facer barullo. Fui até a lavandería. Peguei a lanterna vella que guardaba alí fas tempo, do tempo en que João aínda estaba vivo e gostaba de mexer no reloxio da luz cuando caía a enerxía. Cuando voltei pra cociña, os pasos dele xa se afastaban. Na tarde seguinte choveu o día todo. A roupa demorou pra secar no varal. O cheiro de mofo se espallou pelos cómodos. As paredes vellas da sala parecían aínda máis manchadas. Fiz o servizo da casa devagar, parando entre unha tareza e outra pra ouvir o barullo da chuva. No comezo da noite decidí que non ía máis só observar. Deixei a lanterna encima da mesa, perto da porta. Conferí o cadeado do portón, mas deixei destrancado, só encostado. Non liguei a televisión. Xantei cedo, lavei a louza, sentei na cadeira da cociña con unha toalliña nas mans, só pra ter algo pra ocupar os dedos. A espera foi longa. O reloxio parecía andar máis devagar que o normal. O son das motos indo e vindo, o ónibus das 11 pasando lotado, a conversa distante de un casal na calzada da frente. Todo parecía alongar o tempo. Cuando o ponteiro avanzou e marcou 1:25, o silencio caíu como un pano pesado. Levantei, peguei a lanterna, o corazón batendo alto demais dentro do peito. Os pasos vieron logo depois. Mesma cadencia, mesmo peso. Entraron na miña rúa, pararan diante do meu muro. Esperei algúns segundos. Respirei fundo. A man suada escorregou un pouco na lanterna. Abrí a porta da cociña devagar, sen acender luz neñuma. O ar da noite bateu no meu rosto como un pano húmido. O cheiro de terra mollada, forte. O son de agua pingando das follas da mangueira. Algúns mosquitos rodaban perto do único poste aceso na rúa. Dei dois pasos pra fora. O quintal parecía maior naquela escuridán, recortada pela luz fraca vinda da rúa. As sombras dos pasos se alongaban no chan. Os gatos se movían entre elas como manchas vivas. A figura do homen estaba lá, no canto, agachada, como sempre. A lanterna dele iluminaba as tixelas. O saco de razón facía barullo leve cuando ele o inclinaba. Levantei miña lanterna e acendí. O feixe de luz atinxiu primeiro a parede, depois o tronco da mangueira, depois as costas dele. Ele se virou nun susto, protexendo os ollos con a man. A expresión que vi non era de raiva, era de alguén pego en flagrante facendo algo que non sabía si era certo. "Quen é você?" A miña voz saíu máis firme do que eu esperaba. Houve un segundo de silencio. Só o son da chuva pingando no tellado. O miado baixo de un gato impaciente. "Desculpa, dona", ele dise, tirando devagar a man do rosto. "Eu non quería asustar a señora." A luz da miña lanterna agora mostraba o rosto dele. Homen de uns 50 e poucos anos. Pele queimada de sol. Algunhas rugas fundas perto dos ollos. Barba por facer. Ollos escuros, cansados, mas sen agresividade. "O que você está facendo no meu quintal esa hora?" Preguntei, sen abaixar a lanterna. Ele ollou pros gatos, pras tixelas pela metade, pro saco de razón na man. "Tô só dando comida pra eles", respondeu simples. "Pros gatos." "Eu tô vendo, mas por que aquí? Por que de madrugada?" A humidade facía a miña voz saír un pouco rouca. Ele respirou fundo. O peito subiu e deceu devagar. "Porque de día", comezou, parando no medio da frase. "De día as persoas reclaman e porque eu chego tarde do traballo." "Traballo onde?" A pregunta saiu cuase automática. "No supermercado lá da avenida principal, no depósito. Saio sempre perto de medianoite. Aí veño directo. É camiño." Os gatos, que até entón estaban quietos, se aproximaron de novo das tixelas, como se desen permisón pra conversa continuar. A chuva afinou um pouco, virou só uma garoa fina. "E essas tigelas?" Apontei com o queixo. "Não são minhas." "São minhas. Quer dizer, eram da minha filha. Eu posso explicar, se a senhora quiser ouvir." Havia qualquer coisa na forma como ele falou "minha filha" que fez meu braço cansar. Abaixei a lanterna um pouco. Ainda segurava firme, mas o feixe agora iluminava mais o chão do que o rosto dele. "Explica então." Ele se levantou devagar, como quem está com o corpo inteiro doído. De perto parecia ainda mais cansado, mas não deu um passo na minha direção. Ficou ali, perto do muro, com os gatos circulando pelos pés. "Meu nome é Carlos", disse. "Moro ali mais para baixo, depois do ponto de ônibus. Talvez a senhora já tenha me visto. Eu passo muito por aqui." Tentei lembrar. O rosto não me era completamente estranho. Joinville tem isso. A gente cruza as mesmas pessoas mil vezes sem saber o nome delas. "Eu tinha uma filha, Ana Clara, 26 anos. Ela." Ele engoliu seco. "Ela gostava desses gatos mais do que de muita gente. Um dos gatos, o preto com uma orelha rasgada, pulou no muro e ficou ali, observando." "Ela vinha aqui?" perguntei. Ele assentiu. "Vinha. Todo dia, quase. Passava pela frente, dava a volta pelo terreno do lado." Apontou com o queixo pro mato alto. "Não queria incomodar a senhora. Dizia que o quintal era da senhora. Mas os gatos não tinham culpa de nada." Lembrei da época em que comecei a ver mais gatos por ali, alguns meses atrás. Achava que tinham aparecido do nada, como sempre aparecem gatos de rua. Nunca imaginei que alguém os estivesse alimentando tão direitinho. "E onde ela está?" A pergunta saiu mais suave. Ele baixou os olhos. Os dedos apertaram o saco de ração com força. "No hospital ela não tá mais", respondeu, depois de um silêncio curto. "Também não tá mais em casa. Morreu faz um ano. Leucemia." As gotas que pingavam da mangueira pareceram mais altas, mais pesadas por um instante. O ar entre nós ficou espesso. "Sinto muito", disse, sem saber o que fazer com as mãos. Ele fez um gesto pequeno, como quem diz que não precisa dizer isso, mas agradece mesmo assim. "Ela estudava para ser veterinária. Fazia estágio numa clínica aqui perto. Não aguentava ver bicho com fome na rua. Dizia que gente tem voz, tem como pedir ajuda. Gato não. Os gatos continuaban comendo, como se a historia tamén fose deles. Quando ficou doente, já não podía sair tanto. Aí eu comecei a ir no lugar dela. Ela tiña unha lista, 8 pontos na cidade. Ese quintal aquí era un deles. Dicía que os gatos daqui eran máis tímidos, mas muito educados. Un sorriso rápido apareceu no canto da boca dele e sumiu. Ela sempre falaba da mangueira. Olhei pro tronco, pras follas brillando na luz distante do poste. A mangueira estaba ali desde antes de eu casar con João. Tiña visto muita coisa. Agora, descobría que tamén facía parte da lembranza de alguén que eu nunca tiña coñecido. Quando ela morreu, ele continuou con a voz un pouco máis áspera. Eu prometí que não ía deixar os gatos dela pasaren fome. Foi unha das últimas coisas que ela pediu. Ela sabía que eu ía continuar no supermercado, que ía sair tarde, mas dicía que gato não olla pro relógio. O silencio entre nós não era máis o mesmo de antes. Não tiña medo ali. Tiña un tipo de respeito estraño, pesado. "E por que não bateu no portão?" Preguntei máis suave. "Por que não falou comigo?" Ele respirou fundo. "Porque é a casa da señora." E porque moita xente non gosta cando alguén entra asín, mesmo que sexa só para alimentar bicho. Ya me mandaron embora de outros lugares. Xente que joga agua, que grita con os gatos. Deu de hombros. "Aí eu vin de madrugada. Os gatos están acostumados con ese horario. Eu tamén. Saio do servizo, paso aquí, depois vou nos outros pontos. Cuando vexo, ya está cuasi amañecendo." A imaxen dele andando pela cidade de madrugada, carregando un saco de razón, indo de quintal en quintal, de calzada en calzada, gañou forma na miña cabeza. "A señora non quer que eu veña máis", dise, sen pregunta. "Eu entendo." Os gatos levantaron a cabeza como se tivesen entendido tamén. O vento trouxe un xeiro de terra máis forte, misturado con algunha flor do viciño que eu nunca soube o nome. Demorei algúns segundos para responder. "Non foi iso que eu dise." Ele me ollou sorpreso. "Eu só", continuei escollendo as palabras devagar. "Quero saber o que acontece no meu quintal. Só iso. Non to brava con os gatos, nen con a súa filla, nen con o señor." O nome dela ficou rodando na miña cabeza. Ana Clara, 26 anos, estaxio en clínica veterinaria. Leucemia. "Se a senhora quiser, eu posso começar a deixar a ração do lado de fora", ofereceu. "Aí não entro mais." Olhei para os gatos, para as tigelas, para o canto sombrio perto da mangueira que, de repente, parecía menos ameaçador. "Não precisa", respondi, sentindo uma decisão nascer devagar dentro do peito. "Eles estão acostumados aqui e, sinceramente, a ração que eu compro não é tão boa quanto essa aí." Um sorriso curto, tímido, passou pelo rosto dele. "Eu pego umas sacas que estão quase vencendo lá no depósito. O gerente deixa. Melhor dar para os bichos do que jogar fora." Balancei a cabeça entendendo. Já tinha visto isso acontecer com pão de padaria, com frutas. Nunca tinha pensado na ração. Agarrei melhor a lanterna, mas já não precisava dela apontada para ele. Apaguei o feixe, deixando só a luz fraca da rua iluminar o quintal. Os olhos se acostumaram rápido à penumbra. "Carlos", disse testando o nome. "Se quiser continuar vindo, pode vir, mas não precisa ser sempre de madrugada. Se um dia chegar mais cedo, bate no portão. Eu estou quase sempre em casa." Ele pareceu não entender de primeira. "A senhora tem certeza?" perguntou como se a oferta fosse grande demais. "Tenho. Só me avisa." "Non gosto de surpresa de noite." Tentei un sorriso, aínda máis con 60 anos nas costas. Ele asentiu devagar. 60? Preguntou. Nem parece. Parece, sim. Quem vive sozinho percebe, respondí dando de ombros. Ele ollou en volta, como se estivese vendo o quintal pela primeira vez con calma. A mangueira, os vasos, os gatos, a parede con manchas de mofo, tudo aquilo que eu vía todo día. Miña filla ía gostar de saber que a señora non mandou a xente embora, dise, depois de un silencio curto. Ela gostaba de xente asín. Xente asín como? Que non ten medo de dividir o quintal. Os gatos xa tiñan terminado de comer. Algúns se axeitaban embaixo da mangueira, outros subían no muro, escollendo lugar para dormir. A chuva virou só un chubisco leve, cuase nada. Helena, falei de repente. Meu nome, Helena. Prazer, dona Helena. Ele respondeu, con un xeito simples, cuase antigo. Ficamos algúns segundos alí, sen saber moito ben como encerrar aquela conversa que tiña comezado con unha lanterna no rosto e terminado con o nome da miña casa ligado ao nome da filla dele. Eu vou indo, dise por fin. Aínda teño máis dois lugares para pasar hoxe. Mas amañá tou de folga. Poso. Hesitou. Poso pasar aquí máis cedo, se a señora non se importar. Ollei pro reloxio da cociña, que eu conseguía ver pela chanela. Cuase 2 da mañá. Amañá eu saio da costura ás 6, respondí. Ás 7 eu tô en casa. Se quiser tracer a ración, pode vir. A xente ve un xeito mellor de organizar esas chillelas. Ele asentiu, apertando o saco de ración contra o peito, como se fose unha especie de escudo. Tá bom, dona Helena, obrigado. Non precisa agradecer. Non é por min, é por ela, né? Apontei como o queixo pras chillelas. Ele sorriu de novo, daquele xeito curto. É por ela. Vi cuando ele se afastou pelo cantiño do quintal, como sempre facía. Atravesou con cuidado o terreno baldío, desapareceu na escuridão máis tensa, algúns metros adiante. Os gatos nen se mexeron. Aceitaban a rutina dele mellor do que eu. Fiquei un tempo parada no quintal depois que ele foi embora. O silencio tiña outro peso. Non era máis o silencio de quen non sabe o que acontece do lado de fora, era o silencio de quen viu, ouviu e de algún xeito aceitou. O xao aínda estaba húmido sob os meus pés. O xeiro de terra mollada subía forte. A mangueira pingaba devagar, marcando o tempo. As tixelas vacías brillaban un pouco na penumbra. Recollí dúas e deixei unha lá, encostada no muro. Non sabía explicar por qué. Tal vez quisese que os gatos tivesen sempre un lugar fixo. Tal vez tivese comezado a ver aquele canto como algo máis do que unha sombra. Cuando voltei pra dentro de casa, non liguei neñuma luz. Fui até o cuarto no escuro, guiada pelo hábito. O ventilador continuaba encima do guardarroupa, esperando que eu resolvese se aquela noite pedía vento ou só janela aberta. Deitei na cama con o corpo aínda tenso, mas a cabeza máis calma. As palabras dele voltaban en pedazos. Lista de lugares, 8 pontos, promesa pra filla, gata tímida da mangueira. Lembrei de Joan, de como ele falaba dos amigos da oficina como se fosen familia, de como sofría cuando algún deles perdía o emprego. A vida de quen traballa moito e fala pouco é sempre parecida. Antes de dormir, pensei nunha coisa que non me viña facía tempo. No día seguinte, eu tería alguén batendo no meu portón non pra cobrar nada, non pra reclamar de nada, mas pra alimentar gatos. E, de quebra, conversar un pouco sobre unha menina que amaba bichos. Adormecí coa sensación extraña de que tal vez a miña casa non estivese tan vacía cuanto eu imaginaba. Cuando acordei, o ar aínda tiña aquele xeiro de xuba que se arrastaba desde a madrugada. A luz cincenta entraba pela fresta da cortina e o quintal parecía máis silencioso do que de costume. Levantei devagar, Sentindo o piso frío sob os pés, e por un instante fiquei parada perto da pía, ouvindo apenas o barullo distante de un ónibus pasando na avenida. A casa estaba quieta, mas non daquele xeito pesado de antes. Era unha quietude diferente, quase suportável. Lembrei do que tiña pensado antes de dormir. Carlos tal vez aparecese no fin da tarde. Non sabía exactamente a hora, nen si ele de fato viría naquele día, mas a posibilidade ya deixaba o ar máis leve. Preparei meu café, sen presa, e en cuanto mexía o azúcar, ouví un miado lá fora. Un dos gatos, o Rayado, que sempre se escondía perto da mangueira, arrañaba a porta como si me lembrase que nada tiña mudado para eles. Coloquei un pouco de ração no potiño e deixei na varanda. O gato esperou eu me afastar para comer. A mañá pasou divagar. Traballei un pouco na máquina de costura, axeitando barras de dúas calzas e trocando o zíper de unha saia vella. O barullo ritmado da agulla me acalmaba. De vez en cuando ollaba para o quintal sen motivo, como si algo lá fora pudese me chamar. Cuando o sol comezou a descer e a luz ficou amarelada, ouví tres patilliñas leves no portao. Non era un de cobranza, non era un de viciño reclamando. Eran suaves, cuase tímidas. Saí, limpando as mans no pano que sempre deixo na cociña, e abrí o portao con cuidado. Carlos estaba alí, con a camisa aínda húmida do traballo e unha sacoliña branca na man. Non falou nada no comezo. Apenas fez un aceno pequeno con a cabeza, como quen pede licenza sen usar palabras. "Trouxe un pouco de ração", murmurou, mostrando a sacola. Asentí e dei espazo para ele entrar. O cheiro da rúa veio xunto con ele. Un misto de gasolina, chuva seca e algo quente, como pan recén asado de padaría. Notábase o cansazo nos ombros dele, mas os ollos tiñan unha calma estraña, daquelas que só aparecen en quen ya perdeu máis do que podería. Fomos até o quintal. As táboas vellas ranxían sob nosos pasos. Carlos se agachou perto do tronco da mangueira, como se xa coñecese ben o lugar. Os gatos vieron aos poucos. Primeiro dois, depois outros tres, silenciosos, confiando nele máis do que en min. "Eles lembran do cheiro", ele dise sen levantar o rosto. Ficamos un tempo alí, apenas observando. O vento trouxe o canto distante de un radio ligado en algunha casa viciña, e por un momento me peguei respirando fundo, sen sentir aquele aperto coñecido. "Obrigado por deixar eu vir", ele comentou depois. "Eles precisan comer", respondí. "E é bon ter alguén aquí". Ele levantou devagar, limpando as mans na calza, e me ollou con unha gratidão quieta. Non era exagerada, non era sentimental, era só verdadeira. Naquela noite, depois que ele foi embora, sentei na área con unha xícara de chá. A chuva voltou a caer fina, batendo no tellado de fibrocimento con un son que lembraba pasos pequenos. Os gatos se encolleron embaixo da mesa e fiquei observando o movimento deles, sentindo unha presenza diferente no ar. Nos días seguintes, Carlos voltou. Ás veces tracía ração, ás veces só pasaba para ver os gatos. Conversábamos pouco, mas non había silencio desconfortável. Ele falaba sobre o supermercado. Turnos longos, caixas empilladas, o barullo constante dos carriños metálicos. Eu falaba da costura, das veciñas que pedían consertos de última hora, das dores que viñan e ían con o clima húmido. Unha tarde, en cuanto axeitábamos un pedazo de madeira atrás da lavandería, ele comentou sobre Ana Clara. Non contou todo de unha vez. Veio en fragmentos, Como quen revira unha caixa antiga con cuidado. "Ela gostaba daqui, do cheiro da terra depois da chuva", dise, encaixando o pedazo de madeira no canto do muro. "Dicía que os gatos daqui eran máis calmos." "Ela viña sociña?" preguntei. "Sempre. Ás veces eu viña xunto, mas ela gostaba de vir sociña. Achaba que os bichos confiaban máis nela asín." O xeito como ele falaba o nome dela tiña unha dosura difícil de explicar. Non era dor crúa, daquelas que arden, era algo máis fundo, un vacío que aprendeu a respirar. "Construímos xuntos a primeira casiña de madeira para os gatos. Pequena, simples, con tellado improvisado e manta plástica por baixo para impedir a humidade. Carlos lixou as bordas para non machucar as patas deles, e eu pintei de branco con unha tinta vella que tiña guardada. Ela secou rápido no calor da tarde. Os gatos entraron na casiña naquela mesma noite. Era a primeira vez que eu vía meu quintal gañar algo novo en moito tempo. Con o pasar das semanas, nosas rotinas comezaron a se cruzar máis naturalmente. Ele batía no portón sempre no mesmo horario, entre 6 e 6:30. Eu xa deixaba a luz da varanda acesa. Conversábamos sobre o tempo, sobre as chuvas que non daban tregua, sobre os mosquitos que invadían tudo. Ás veces, ele me contaba sobre un cliente difícil no supermercado. Ás veces, eu comentaba sobre unha barra que tiña ficado torta e precisei refacer. Unha noite, en cuanto alimentábamos os gatos, ouví de lonxe unha moto acelerando na rúa. Carlos ollou para o lado, como se o som o puxase para lonxe, e depois dise, ben baixo: "Eu achaba que, cando ela morreu, eu ía parar de ouvir as coisas dese xeito. Mas non parei." Ficamos en silencio un tempo. A chuva comezou a cair máis forte, e o cheiro de terra mollada subiu do chão. "Ela ficaría feliz por você continuar", comentei. Ele non respondeu. Apenas colocou máis un puñado de razón no potiño e pasou a man devagar na cabeza do gato branco, o máis vello deles. Os días foron ficando máis húmidos, comezaron a aparecer manchas de mofo na parede da lavandería. Carlos reparou antes de min. "Poso tentar limpar iso", ofereceu. Deixei. Ele trouxe unha escova forte, un produto que dise ter pego no supermercado, cuase vencido. Pasou horas alí, esfregando con cuidado para non estragar a pintura. O cheiro forte do produto tomou conta da área, mas a parede ficou mellor. En cuanto ele traballaba, preparei un café. Cuando entreguei a xícara, ele sorriu con un cansazo bonito. "Obrigado. Fas tempo que eu non tomo café asín, nun lugar quieto. A casa é vella, mas aínda segura o calor", respondí. Ele riu baixiño, e o son ficou na miña cabeza pelo resto da tarde. Comezamos a reparar outras coisas xuntos. Unha tella solta que deixaba entrar goteira, a porta da lavandería que non fechaba direito por causa da madeira inchada pela humidade. Ele axeitou tudo con poucos recursos, usando ferramentas que trouxe nunha mochiliña zurrada. Percibí que esperaba as batidiñas no portón todos os días. Non era ansiedade. Era só a sensación de que durante algúns minutos a casa gañaría movimento. Certa noite, quando a chuva engrossou de repente e tivemos que abrigar os gatos dentro da área, Carlos ficou parado olhando para eles. Os olhos brilhavam num jeito que me fez entender, sem ele dizer, que aquilo era mais do que um costume. Era memória viva. "Sabe", murmurou, "às vezes acho que, se eu parar de vir aqui, ela desaparece de vez." "Não vai", respondi. "Não enquanto você lembrar." Ele se sentou no banco de madeira e eu me sentei ao lado. Não nos tocamos, não precisou. A chuva fazia um som forte no telhado, quase hipnótico. Os gatos se ajeitavam perto das nossas pernas. O quintal, que por tanto tempo foi só um espaço vazio, parecia agora um lugar onde alguma coisa respirava junto conosco. A noite avançou e ele decidiu ir embora antes que ficasse tarde demais. Acompanhei até ao portão. Quando saiu, virou-se por um instante. "Obrigado por dividir isso comigo." Assenti. Não encontrei palavras e ele não esperou por elas. Voltei para dentro e fechei a porta devagar. A casa estava silenciosa, mas não vazia. O barulho da chuva continuava forte e os gatos dormiam próximos uns dos outros, dentro das casinhas que tínhamos feito. Respirei fundo. Pela primeira vez em muito tempo, o ar dentro da miña propia casa não parecía pesado. Era simples, era discreto, mas era real. Naquela noite, percibí que a vida não tinha ficado bonita nem fácil, mas tinha ficado viva de novo. E iso, de algún jeito que eu aínda não sabía explicar, ya era suficiente. No día seguinte, o tempo amanheceu aínda mais húmido. O teto rangía con o peso da agua acumulada da noite anterior e a casa tiña aquele cheiro coñecido de madeira mollada, misturado ao aroma do café que eu preparaba. Coloquei a xícara na mesa e fiquei algúns segundos olhando para o quintal, tentando entender o que, exactamente, tiña mudado dentro de min. Não era alegría. Era só uma tranquilidade nova, como se o silêncio não machucase mais. Carlos apareceu mais cedo naquele día. Bateu no portão com as mesmas tres batidas leves, mas había algo diferente no modo como ele respiraba quando entrou. Parecía menos cansado, embora as olleiras dissessem o contrário. Trazia outra sacola, desta vez com um pouco de ração húmida e um pedazo de pano velho que, segundo ele, serviría para forrar o interior das casinhas. Ajudamos juntos a ajeitar tudo. Os gatos rondaban nosos pés, desconfiados, mas curiosos. O calor aumentaba rápido e o cheiro de terra mollada subía do chão. Carlos limpou um galho caído que obstruía a passagem perto da lavandería, enquanto eu aparaba algumas follas secas com uma tesoura velha. "Esses días de chuva deixam tudo meio torto", murmurei. "A cidade inteira fica", ele respondeu. "Mas os bichos sabem encontrar canto." Falaba sempre assim. Poucas palabras, mas com um jeito que me facía escutar mais do que ele dicía. Às vezes, parecía que había um silêncio grande dentro dele, que ele carregaba com cuidado. Pasamos um bom tempo ali, sem pressa. Carlos cortou um pedazo de madeira para reforzar a lateral da casinha maior. Eu seguraba, enquanto ele martelaba devagar, tentando não facer barulho demais para não asustar os gatos. Quando terminamos, ficamos observando enquanto o gato branco, o mais velho, entraba devagar, cheirando cada canto. "Ela adoraba quando eles faziam isso", comentou Carlos apoiando as mãos nos joelhos. "Dicía que era sinal de confianza." Olhei para ele e percibí que había uma suavidade rara no rosto dele naquele momento. Não era sorriso, mas era algo próximo. "Você fala dela como se aínda estivese aquí", comentei. "Às vezes sinto que está", respondeu. "Aquí principalmente." A palabra "aquí" ficou pairando no ar. Era um lugar tão simples, meu quintal velho cheio de manchas e humidade, mas para ele tiña outro significado. Talvez porque para mí comezaba a gañar um significado novo também. Com o tempo, as visitas de Carlos foram ficando menos formais. Às vezes ele aparecía só para ver se as casinhas estaban secas. Outras veces Sentaba comigo na área enquanto eu terminaba de costurar alguma peça. Ele observaba o movimento da agulla con unha atención silenciosa, como se aquilo tamén o acalmase. Al menos por temple unha tarde, o calor estaba tan forte que o ar parecía parado. O cheiro de mofo crecía na lavandería e o teto pingaba nun ritmo irritante. Carlos percebeu o meu incómodo e foi até a parte de trás da casa, onde o tellado ficaba máis baixo. "Está infiltrando", ele disse. "Posso subir para dar unha ollada?" "Non precisa", comecei, mas ele ya estaba verificando onde podería apoiar a escada. Trouxe unha pequena escada que guardo na dispensa e subiu devagar, testando cada degrau. Fiquei segurando a base, sentindo miñas mans suaren co medo de que algo dese errado. A chuva tiña parado, mas o tellado aínda estaba escorregadío. Ele axustou dúas tellas, colocou un pedazo de plástico groso por baixo e desceu con un cuidado cuase exagerado. Cuando pisou no chan, respirou fundo. "Vai segurar por enquanto", dise. "Mas sería bon trocar iso logo." Asentí. Non tiña diñeiro para a reforma, mas non contei iso. Pela primeira vez en moito tempo, percibí que non quería expor miña vulnerabilidade. Non para afastalo, mas porque aquela calma que ele tracía tiña virado algo que eu quería guardar. Nos días seguintes, os mosquitos comezaron a aparecer en cuantidade absurda por causa da humidade. Carlos trouxe un repelente natural que, segundo ele, a filla tiña aprendido a facer, usando cascas de laranxa e cravo da India. O cheiro se espallou pela área, forte e doce. Funcionou mellor do que os sprays de mercado. Ela facía iso cuando ía alimentar os gatos de madrugada, contou. Dicía que non ía deixar mosquito neñún atrapallar o traballo dela. Ele sorriu de leve. Eu tamén. Non era un sorriso grande. Era só un movimento pequeno, mes suficiente para iluminar un pouco o fin da tarde. Co pasar das semanas, máis gatos comezaron a aparecer, atraídos pelo cheiro da comida e pelo abrigo. Un deles tiña unha ferida na pata. Carlos o pegou con cuidado e limpou con soro que trouxe nunha garrafiña. Eu segurei unha toalla vella para axudar a inmobilizar. O gato rosnou, mas depois se acalmou. "Ela sempre facía iso", el dise cuase nun susurro. "Encontraba os que máis precisaban." "Agora somos nós que encontramos", respondí. Ele me ollou, e naquele ollar había unha comprensión silenciosa. Non éramos amigos no sentido común da palabra. Non trocábamos confidencias profundas. Non falábamos sobre todo. Mas había un espazo entre nós que nunca tiña existido con ninguén depois que João morreu. Un espazo preenxido por pequenas ações, pequenos gestos, pequenas presenzas. Unha noite, en cuanto ele axeitaba a casiña nova que estábamos montando, parei por un momento e observei a cena. A luz fraca da varanda, o cheiro de madeira mollada, os gatos circulando en cuanto a chuva fina caía lá fora. O son do martelo batendo devagar parecía acompañar o ritmo da miña respiración. "Sabe?", dise ele parando o movimento. "Vir aquí é a única parte do meu día que non pesa." Non respondí de inmediato. Sentí o peito encher de un calor discreto, cuase tímido. "Tamén non pesa para min", falei en fin. Ficamos asín, nunha calma que eu non lembraba de ter sentido desde moito antes da doenza de João. A chuva parou de repente, como se alguén tivese fechado unha torneira no ceo, e a noite ficou aínda máis silenciosa. Depois que terminamos a casiña, Carlos pasou a man no topo para verificar si estaba firme. O gesto foi lento, cuidadoso. "Ela tería gostado", disse. "Os gatos tamén", respondí. Ele sorriu con un canto da boca, daquele xeito quase imperceptíbel que aprendí a recoñecer. Cando ele foi embora naquela noite, fiquei aínda un tempo na área. Os gatos ya estaban dentro das casiñas, acomodados, respirando xuntos. O ar estaba leve e o silencio parecía menos vacío. Percebí que tiña comezado a esperar aquela sensación todos os días. E pela primeira vez en moito tempo, camiñei pela casa sen sentir que faltaba alguén. Había presenzas novas, pequenas, silenciosas, mas presentes. A chuva voltou a cair cando ya estaba me preparando para dormir. Fechei as janelas. Deixei unha luz fraca na cociña e ouví os pingos no tellado como se fosen parte da casa. Non un aviso de solidao, mas un son normal, cotidiano. Deiteime con a sensación de que, mesmo que o mundo lá fora continuase difícil, dentro daquela casa algo tiña voltado a respirar. E non era só por miña causa, era por nós dois e pelos gatos, que agora facían parte de todo iso. Na mañá seguinte, o cheiro de terra mollada aínda pairaba no quintal, misturado con o odor suave das follas de mangueira espalladas pelo xaún. A chuva tiña parado durante a madrugada, mas o ceo permanecía carregado, daquele xeito típico de Joinville, que nunca deixa a xente esquecer da humidade. Antes mesmo de preparar o café, dei unha volta curta pela área para ver se as casiñas tiñan resistido a noite. Todas estaban secas por dentro. Os gatos, encollidos, piscaban devagar cuando me aproximei. En cuanto separaba o pó para o café, ouví pasos leves perto do portón. Non eran batidas, apenas pasos. Ollei pela janela e vi Carlos parado alí, segurando algo enrolado nun pano azul. Parecía indeciso, como se non soubese se debería entrar sen chamar. Abrí o portón devagar. "Desculpa vir cedo", disse ele. "Trouxe uma coisa." Era um pedaço de madeira mais resistente, quase novo, e algumas ferramentas improvisadas. Disse que tinha encontrado no depósito do supermercado peças que iam ser descartadas. "Serve para fazer mais uma casinha", explicou. Assenti e o deixei entrar. A luz cinzenta do início da manhã deixava o quintal com um ar de calma antiga, quase esquecida. Enquanto ele examinava onde a nova casinha poderia ficar, preparei duas xícaras de café e deixei uma ao lado dele. "Obrigado", murmurou sem tirar os olhos do chão. Começamos o trabalho. Ele mediu o espaço perto do muro, onde a chuva batia menos forte, e eu segurava as tábuas enquanto ele ajustava o tamanho com a serra. O barulho da lâmina cortando madeira se misturava ao canto distante de um pássaro que sempre aparecia depois da chuva. "Você sempre acorda cedo assim?" perguntei. "Quando ela estava doente, eu quase não dormia", respondeu. "Depois que tudo acabou, o corpo ficou assim. Acorda sozinho." Havia uma naturalidade dolorosa na forma como ele dizia essas coisas, sem dramatizar, como quem aceita que a vida deixou cicatrizes que não vão sumir. Enquanto ele lixava a madeira, fui até a lavanderia pegar algumas sobras de tecido que eu usava para forrar caixas. Escolhi um pedaço grosso com um desenho simples, quase apagado pelo tempo. "Pode servir para colocar dentro", expliquei. Ele pegou o tecido nas mãos, passou os dedos devagar, como se reconhecesse uma utilidade imediata. "Ela usava tecido assim", comentou, "para os gatos pequenos." Trabalhamos em silêncio por um tempo, cada um concentrado no que fazia. O vento trouxe um cheiro forte de mato molhado. E algumas gotas começaram a cair de novo, finas, leves, anunciando que a chuva voltaria logo. Quando terminamos a estrutura da casinha, Carlos parou por um momento, respirando fundo. Os ombros dele baixaram, como se a manhã tivesse pesado menos. "Você não sabe o quanto isso aqui me ajuda", ele disse, olhando para a casinha recém-montada. "Acho que sei um pouco", respondi. Os gatos não demoraram a se aproximar. Um rajado entrou primeiro, farejando cada canto. Outro, malhado, se encolheu logo na entrada, aprovando o abrigo. Vê-los ali, acomodados, trouxe uma sensação silenciosa de dever cumprido. A chuva engrossou de repente. Carlos se refugiou na área comigo. Ficamos sentados no banco de madeira, observando o quintal ser tomado novamente pela água. Na época en que ela viña aquí. El comezou, mas parou. Parecía procurar palabras. Ela dicía que ese quintal tiña un silencio diferente, que parecía ouvir. Ollei para o quintal, para as follas tremendo sob a chuva, para os pingos escorrendo pelo tronco da mangueira. "Tal vez ela tivese razón", murmurei. Ficamos máis algúns minutos alí, ouvindo o barullo forte da chuva. El parecía menos tenso, cuase descansado, mesmo que o día mal tivese comezado. Cuando a chuva deu unha tregua, el levantou. "Vou traballar", dise. "Paso máis tarde se non estiver chovendo demais." Asentí. Non precisaba dicer que eu estaría esperando. Depois que el saíu, cuidei das coisas dentro de casa. Estendí algunhas roupas na lavandería, mesmo sabendo que demorarían a secar. Reforcei o pano perto da porta para impedir que a agua entrase. A casa antiga sofría con a humidade, mas naquele día iso non parecía tan opresor. No fin da tarde, el voltou. Desa vez trouxe unha caixa pequena con restos de madeira e un pote de parafusos. Dise que ficarían bons para reforzar as casiñas existentes. "Acho que eles van precisar de máis protección", comentou. "O tempo vai piorar." Juntos, reforzamos as casiñas, apertando parafusos, testando o tellado improvisado, ajeitando a lona plástica. Os gatos nos observaban de lonxe, como se entendesen que tudo aquilo era para eles. En cuanto instalábamos a última peza, a luz caiu de repente. A rúa inteira ficou ás escuras. Un apagón rápido, común depois de días húmidos. Ficamos parados no quintal, apenas ouvindo a cidade en silencio. "Acontece sempre aquí?" El preguntou. "Sempre", respondí. "A luz volta, mas demora." El acendeu o celular e iluminou a área. A luz fraca deixaba tudo máis íntimo, máis próximo. "Ela tiña medo do escuro", murmurou. "Eu tamén", admití, "mas agora menos." El me ollou por un instante. Non había nada de romántico alí, apenas un recoñecimento calmo de dúas persoas que carregaban pesos parecidos. Cuando a luz voltou, con un estalo alto, cuase rimos. A tensión se quebrou sen esforzo. Carlos ficou máis un tempo, organizando as ferramentas, limpando as mans nun pano vello que deixou pendurado na área. Os pasos dele no piso mollado soaban familiares. "Até amañá", dise ele antes de sair. "Até." Fechei o portão devagar. O céu estaba escuro, mas non ameaçador. As casiñas estaban firmes. Os gatos ya se acomodaban para a noite. Dentro de casa, o ar estaba leve. Camiñei pela sala, pela cociña, pela área, e percibí que nada tiña mudado. E ao mesmo tempo, tudo tiña mudado. A solidão aínda existía, mas agora tiña frestas, e por alí a vida pasaba. Na mañá seguinte, o céu amañeceu pesado. Daquele jeito típico de quando a chuva não quer ir embora. As poças no quintal refletían a luz opaca, e as folhas da mangueira ainda pingaban, uma gota de cada vez, como se o tempo tivesse desacelerado apenas ali dentro. Prepareime o café e fiquei algúns minutos parada na porta da área, observando os gatos circularen preguiçosos entre as casinhas. O mais vello deles se espreguiçou devagar, como se estivese agradecendo pelo abrigo. Peguei um pano para limpar a mesa da área, quando ouvi novamente as três batidinhas leves no portão. Quase ao mesmo tempo, sentí algo dentro de min se ajeitar, como se aquela batida ya fizese parte da rotina da casa. Carlos estaba com cabelo húmido, provavelmente da garoa que insistía en aparecer e sumir. Trazia uma caixa de papelão dobrada debaixo do brazo. "É boa para colocar embaixo da casinha", explicou. "Ajuda a segurar a humidade." Deixei que entrase. A luz cincenta deixaba o quintal mais silencioso do que o normal. Vimos juntos que a terra perto da mangueira comezaba a afundar um pouco pela quantidade de agua. Ele se agachou e enfiou a mão na terra molhada, testando a firmeza. "Precisa nivelar", disse. "Se quiser, faço depois do trabalho." "Não precisa se preocupar tanto", respondi. "Me ajuda também", disse ele, num tom simples, sem explicação longa. Foi assim que pasamos aquela manhã, ele nivelando a terra e eu recolhendo as folhas molhadas, varrendo devagar para não assustar os gatos. A cada movimento, o cheiro de terra molhada subía forte, misturándose ao cheiro suave do café que ainda pairaba no ar. Quando terminamos, a chuva voltou a cair fina, como um véu. Sentamos na área, observando os gatos se ajeitando debaixo da bancada. Carlos esfregou as mãos, tentando aquecer os dedos. "Ela adoraba dias assim", comentou. "Dizia que a chuva deixaba a cidade menos barulhenta." Olhei para ele. O rosto estaba cansado, mas había um tipo de paz nos olhos. Não era felicidade. Era algo mais maduro, mais profundo. "Você sente falta dela todos os dias?" Perguntei. "Todos", respondeu de imediato. "Mas aquí." Respirou fundo. "Aquí dói menos." A frase ficou no ar como uma pequena chama. Não acendia, não queimaba, apenas iluminaba. A chuva apertou. Gotas grosas batían no tellado de fibrocimento, producindo um som que eu conhecía desde criança. Um som que por muito tempo foi sinónimo de solidão. Mas naquela tarde não era. Era apenas chuva. Carlos ficou um longo tempo em silêncio, observando os gatos dentro da nova casinha. Um deles, o rajado, saiu para se esfregar na perna dele. Ele se abaixou e fez um carinho leve, quase cuidadoso demais. "Ela sempre dizia que cada gato tinha uma história", murmurou ele, "e que a gente era só uma parte pequena dela." "Acho que somos parte pequena de muita coisa", respondi. Ele concordou com a cabeça. Quando a chuva diminuiu, fomos até a porta da lavanderia ver como estaba a infiltração. A parede ainda tinha algumas manchas escuras, mas estaba melhor do que antes. "Posso tentar pasar um selante amanhã", disse ele. "Não é perfeito, mas ajuda." "Você faz tudo parecer simples", comentei. "Nada é simples. A gente só faz aos poucos." A frase ficou comigo. À tardinha, o vento começou a soprar um pouco mais frio. Carlos ajeitou a mochila no ombro e se preparou para ir embora. Os gatos o seguiram até a porta da área, como se estivessem despedindo-se também. "Até amanhã?" perguntou ele num tom que misturaba esperança e cuidado. Até, respondi. Ele saiu e fiquei um tempo encostada na porta, ouvindo os passos dele se afastarem pela calçada molhada. O som não era mais de um estranho caminhando na noite. Era o som de alguém que fazia sentido estar ali. Voltei para dentro. A casa tinha aquele cheiro quente de tarde úmida que já começa a esfriar. A luz da cozinha iluminava só o suficiente para não incomodar. Fiz um chá, sentei na mesa e observei o vapor subir devagar. Os gatos se ajeitaram perto da porta, como se estivessem guardando o lugar até que o dia terminasse por completo. Respirei fundo. O ar entrou sem resistência, sem o peso antigo, sem aquele aperto que há meses parecia morar no meu peito. A vida, pensei, não tinha ficado mais fácil, mas tinha ficado possível. E naquele momento, sentir isso já era mais do que eu esperava. A noite caiu devagar, como se o céu tivesse decidido não apressar nada. As luces da rúa refletiam nos restos de chuva acumulada, e o barullo distante de uma moto passando lembrava que a cidade nunca dorme de verdade. Eu já estava fechando as janelas quando ouvi um miado mais insistente na área. O gato branco, o mais vello, camiñaba de um lado para o outro, inquieto. Abri a porta e ele entrou, parando perto dos meus pés. "Está tudo bem", murmurei, mesmo sem saber exatamente para quem dizia. Coloquei um pouco de comida para ele e sentei no banco de madeira. A casa estava silenciosa, mas não vacía. Os sons pequenos, a tigela batendo no piso, o vento mexendo a lona das casinhas, um pingar atrasado vindo do beiral, criaban um ambiente vivo, quase acolhedor. Pensei em Carlos, no jeito como ele falaba da filha, sempre em frases curtas, como quem tem medo de derramar algo se se estender demais. No cuidado dele com cada pedazo de madeira, com cada gato que aparecía ferido, com cada gota de chuva que ameaçaba entrar pela lavanderia. Era como se ele tentase manter o mundo inteiro equilibrado com as próprias mãos. E de alguma forma aquele equilíbrio começaba a alcançar também a minha casa. Apaguei a luz da cozinha e deixei apenas a da área acesa. Os gatos se acomodaram perto da porta, como se reconhecessem que aquele lugar agora tinha outro tipo de calor. Um calor feito de pequenas presenças. Um calor que não vinha do corpo de ninguém, mas da constância. Encostei a cabeza na parede e ouvi os últimos pingos caírem do tellado. A cidade lá fora seguía barulhenta, viva, cheia de passos que não conheço, cheia de histórias que nunca vou saber. Mas ali dentro, naquele pedazo de quintal torto e antigo, había um silêncio que não doía. Pensei em como tudo começou, com passos na madrugada, com medo, com suspeita, e agora, olhando os gatos respirando devagar dentro das casinhas que construímos xuntos, percebí que a vida ás veces muda sen anunciar, sen pedir licenza, sen claridade, só muda. Fechei a porta devagar e camiñei pela casa. Cada cômodo parecía menos frío, menos esquecido. Abri a janela do meu cuarto e sentí o ar húmido entrar, trazendo consigo um cheiro de follas esmagadas sob a chuva. Deiteime sen acender a luz. O som da rúa chegaba abafado, como se alguém tivesse colocado um pano grosso entre min e o mundo. Os passos que outrora me asustaban agora faziam falta. Mas não falta de dor, falta de costume. Antes de adormecer, ouvi o gato branco se axeitando na área, escollendo um canto para pasar a noite. Sorrí de leve no escuro. A casa respiraba novamente. E, pela primeira vez em muito tempo, eu respiraba com ela. Na mañá seguinte, acordei com um silêncio diferente. Não era vacío, não era pesado, era só silêncio, simples, natural, como se sempre tivesse pertencido á casa. Caminhei até a área e encontrei tres gatos dormindo juntos na casinha maior, amontoados como un pequeno monte de respiração quente. A luz suave do amanhecer entraba por entre as folhas da mangueira, desenhando sombras no chão molhado. Preparei o café, ouvindo o tilintar da colher contra a xícara. O cheiro forte se espalhou pela cociña e, pela primeira vez en muitos meses, sentí vontade de abrir a xanela e deixar o ar entrar, mesmo húmido, mesmo pesado. Enquanto bebía o café, ouvi as batidinhas no portão, as mesmas tres, leves, quase tímidas. Não precisei me apressar. Caminhei devagar, com um reconhecimento que antes não existia. Carlos estava lá. Os olhos cansados, mas tranquilos. Trazia só uma pequena sacola, nada mais. "Tem um pouco de ração", disse. "Entra", respondi, abrindo o portão. Ele entrou, dando espaço para o cheiro da rua se misturar ao da casa. Gasolina distante, pão de padaria, chuva seca. Os gatos se aproximaram rápido, sem medo. Um deles esfregou a cabeça na perna de Carlos, como se já tivesse chegado um de casa. "Eles lembram", comentou ele, abaixando-se para fazer um carinho breve. Ficamos ali por um tempo, observando. Não falamos muito. Não precisava. O som do quintal, o barulho suave das folhas, o respirar lento dos gatos. Tudo preenchia o espaço entre nós. "Aqui", disse ele, quase num sussurro. "Aqui, ela não desaparece." Assenti. A frase dele era leve, mas profunda como água parada. "E você também não", respondi. Ele me olhou por um instante, sem surpresa, sem desconforto. Apenas aceitação. O sol começou a aparecer por trás das nuvens, fraquinho, tímido, mas presente. O quintal ganhou reflexos dourados e a mangueira pingava as últimas gotas da noite. Carlos ajeitou a mochila no ombro. "Vou trabalhar", disse. "Passo mais tarde. Estarei aqui." Ele saiu e os passos dele se misturaram aos sons da manhã. Um ônibus passando, um cachorro latindo ao longe, o vento mexendo as lonas das casinhas. Fechei o portão devagar. Os gatos me seguiram até a área, como sempre. A casa parecía maior, mais iluminada, como se as paredes antigas tivessem encontrado um jeito de respirar junto comigo. Sentei no banco de madeira, sentindo o ar húmido tocar meu rosto. E, com uma calma que não lembrava de ter sentido antes, percebi que a vida não tinha ficado perfeita, não tinha ficado fácil, não tinha virado história bonita, mas estaba viva. En aquele quintal pequeno e torto, onde um dia houve medo e desconfianza, agora había passos que eu esperaba, voces baixas que faziam sentido, histórias que não se apagaban. A casa não estaba vacía, e eu também não.